Espera que me vou comer unha corta caralho, vai ser que sol. Rímelo. Mira, vai-se-me acabar o fío. Antes de que se acabe o vídeo. A ver, ¿estoulle ben? Carallo. Aquí tenemos a Carmencita que no tiene velocidad. Mira, Vale. costurera sin de dar, cose pouco e cose mal. Vai ser que pensaba. Ya dices que vin as 3 da tarde. Moi ben. Ai, pero carallo, estamos desfacendo o liñó, espera. E dalle aí, ó, dalle. O liñó, me cago en 10, pero claro, Esa é unha atadura. esta é unha atadura. Unha atadura. Dos, O niño é cando xuntas un pano con outro. claro, estou xuntando un pano con outro, este non é un pano, mas outro. Atende. Pano da Pero non derecha e pano da Esta izquierda. é unha atadura, non é como a miña, esta é unha atadura. Sí, moi bien. O niño é cando eu filmar. Estoy atando un furado para que no se me vaya la sardina por la noche, ¿entiendes? Porque la tiene grasa y me escurre por Se va de marcha la la sardina. malla, me escurre por la malla y ahora le está haciendo un liñó. Este é a malla dun mocarte tamén. A malla del mocarte, aquí la experta. Hala, hasta luego, Mari Carmen. Levantarse sin apoyar las manos. Sí. Así. Así. Ai, carai, pero non son capaz de mal, Así para diante. Non son capaz. No. A ver, busca o teu xeito. Non. Ai, ahora saltas. ¿Lo has hecho? Claro, cuidado, Ai, cara, precaución, hostia. Ah, amiga. Non te preoccupare, sai che...